Estou aquí con Xiana Albor. Que tal, Xiana? Moi bons días. 23 graus a auga aí en Vigo. Que está pasando, Xiana? Ai, non sei, a min dame unha grima terrible, Pero bueno, tremendo, onde imos a parar? Home, señoras felices, pero isto é preocupante. Mete Bueno, medo. mirade porque temos aquí un acuario. A que amigo ou amiga traerás o termómetro a Xiana Albor? Que temos aquí A Tenacitas versión Galicia. un lumbrigante. Un lubrigante pequeniño. Ten nome, porque outro día como as tartarugas eran Pepa e Pepe, Sí. bautizáchelo ou non? Si, puxenlle nome. Que vos se chama? Bernardo. Chámase Bernardo. A ver, atréveste a collelo para que o vexan ben na casa. Que non lle gusta sair da montaña, pero hoxe obligámolo a ir ao mar. Buah. Coitadiño meu, que tampouco... pero falta, está manco. Está manquiño, pero isto é habitual nos lumbrigantes. Aquí podemos ver perfectamente xa o tamaño que ten considerable. Son animais que poden chegar a medir 1 metro e vivir máis de 50 anos. De feito, en Ribadeo hai un de 80 anos, polo menos o había o ano pasado, non sei se morreu. O das pinzas, efectivamente, os lumbrigantes teñen dúas pinzas. As dúas son moi potentes, pero son asimétricas. A da dereita, normalmente neste caso, é para cortar, como a nós que usamos o coitelo. A da esquerda, que lle falta, que tende a ser máis grande, máis poderosa, é para esmagar. É incrible velos debaixo da auga como agarran as ameixas e literalmente unha ameixa é forte, calquera o sabemos, e literalmente as magan, chas, como se fora un cascanoces. Non nos pasa nada que perdera unha pinza porque os crustáceos rexeneran as súas pinzas e coa seguinte muda vai botar outra. Despois outra cousa, antes de botalo á auga para non abusar del, son os pleópodos. E aquí onde as femias van levar os seus ovos e ademais o ves, hai mariñeiros o sacan así e lle ves as ovas perfectamente. Aquí guardadiñas nestes pleópodos. E O logo ideal... as anteniñas, Xiana? As anteniñas son cumpridísimas, poden achegar case todo a medir case o seu corpo. Despois outra característica moi interesante que son decápodos, teñen 10 patas decápodos. Son crustáceos con 10 patas. O seu nome latino é Omarus gammarus, que ven a ser así como caranguexo camarón. É que realmente é como entre un caranguexo e un camarón. Pois flipoumo que contaches das tenazas porque Sí. entón son como os humanos, é dicir, as nosas más, uns somos diestros, outros zurdos, é dicir, Efectivamente, Rocío, poden ser diestros ou zurdos. Normalmente son diestros, pero co cambio das mudas fanse zurdos ou diestros, van mudando co paso do tempo, pero é importante que teñan esas dúas pinzas que ás veces as perden en combates con outros machos ou mesmo por depredadores que lles ataquen. Onde viven os lumbrigantes? Aquí na nosas rías están moi ben sempre, mentras non siga subindo a temperatura da auga. Gústalles unhas temperaturas das augas frías entre 12 e 18 grados. Fondos do mar areosos, pero tamén con rochas, con algas, con diferentes sistemas para que se poidan ir agochando e buscando o seu alimento, que, por certo, son nocturnos, como pepos suevos. Agora imos a ver as curiosidades, pero antes, de que se alimentan os lumbrigantes? Pois son moi interesantes tamén o seu alimento, comen moluscos bivalvos, pequenos peixes, ás veces os sacan do mar e teño un peixe así na pinza, en plan, isto non o solto nin tolo. Pero tamén comen preas, comen animais xa mortos en descomposición, e iso é moi importante sempre para os ecosistemas mariños. Ah, que interesante. Bueno, que este animal é fascinante. Sí que Estábamos é. vendo aí esas Oe. curiosidades que ten. Claro, o primeiro que chama a atención deste amigo que trouxo Aí Xiana, vas, vou moi collelo ben. ahora, son un anaquiño No, colle, para colle, ver, medimos. claro, isto é mítico que teñan estas cintas, non, para as pinzas, pero claro, por que se fai? Porque lín algo por aí de canibalismo, Xiana. Sí, poden chegar a ser caníbales, ou seja, poden comer outros lumbrigantes e, polo tanto, cando están en acuario xa satan, pero tamén para protexerse, porque isto sácache un dedo. Porque pelexan entre eles. Rocío, co teu permiso vamos a aproveitar. Sí. Mira, agora mismo está en veda. Ábrese a captura outra vez o 2 de xullo, e daí ata o 31 de decembro. Teñen que ter mínimo 87 milímetros no cefalotórax, que é esta parte, que é a cabeciña unida co tórax. Vale. Entón imos medir, a ver si... Como se chamaba? Bernardo Montaña. Bernardo, a ver se Bernardo Bernardo está... Montaña ten a talla mínima e máxima. Poden chegar... Perdón. Poden chegar a medir 60 centímetros. Que pasada, Ou sexa, alucina, aínda lle queda Mira, tempo. mira. É que mira ata onde pode chegar a medir este Guau. pequeniño. É moi interesante que un animal que non é excesivamente grande poda chegar a vivir 6, 7 décadas. Claro, entendo que non o deixamos vivir, non?
O pescamos antes, non? Claro, en parte sí, en parte sí. Bueno, porque ata 100 euros o kilo, entón eu entendo que ao final... Este verán, pues, nesos chiringuitos que veíamos antes aí con Rocío Padín, pues imagínate. Bueno, por certo, máis curiosidades, que é isto de que comparten piso? Que hoxe tamén falamos de como están os alugueres. Ai, mima, os alugueres, pois é unha cousa moi bonita, porque pode chegar a compartir vivenda, efectivamente, como está tan mala a vivenda, cos congrios. É o que se lle chama, non é unha simbiose, aínda non sabemos, é unha relación interespecífica. Entón, o congrio está na súa coviña, que ao congrio lle gusta moito meterse nas covas. E pode chegar a compartir esa cova con moitos outros decápodos, en concreto con lumbrigantes. O lumbrigante así deféndese do polvo, porque o polvo, cando ve o congrio, fuxe, entón o lumbrigante está debaixo e así non lle ataca o congrio, o polvo, que sí que se alimenta de lumbrigantes. Pero aínda non se sabe en que beneficia o congrio. E é algo que hai que seguir investigando. E fan aí equipo. Bueno, e outra das curiosidades, como nadan? Non son moi bons nadadores, Rocío, Que pero non son bons nadadores, non son bons nadadores estes decápodos, pero sí que son moi ben, camiñan moi ben pola area, polos fondos mariños, e de feito eu vos convido a ver os vídeos de José Irisarri, que é un dos nosos fotógrafos de vida submarina máis famosos de Galicia. Bueno, non é de Galicia, pero xa o temos adoptado e alucina. Se ten algúns dos lumbrigantes nas cíes que é unha pasada, velos como van, van super rápido buscando as ameixas, en canto atopan unha xa como as collen, pero sin nadar non son bons nadadores. Cazan pola noite ou do día, pola noite? Son maiormente nocturnos, de feito tamén é cando aproveitan os mariñeiros para botar as nasas e collelos. E collelos. Bueno, Xiana, e como é a vida afectiva destes animaliños, que sabes que é un asunto que polo que sempre lle preguntamos a Xiana aquí no termómetro. A mí non me gusta falar diso, pero bueno. Pero va por curiosidade, dicir como ligan, como fan estes animaliños. Pois vou plaxiar a Sergio, o redactor, que o explicou moi ben. Primeiro fan unha chuvia dourada, despois un striptease crustáceo. Que un striptease? Striptease crustáceo, sácanse o exoesqueleto, pero que se sacan, perdón, vou coller outra vez a Bernardo, ia dicir. Sí, a Bernardo, podes chamalo Bernardo. A ver, pero fan un striptease, como con este, que se quitan? Sacan o caparazo, o exoesqueleto, digamos, que isto xa o mudan, entón nese exoesqueleto vai ir o esperma, e xa entón pasando ese esperma, cando xa o sacan, é cando o macho expulsa, saca para fora, digamos, o gonópodo, e xa fecunda a femia, que despois vai levar todos esos oviños nestes pleópodos. E cantos ovos pode chegar a levar? Entre 5.000 e 50.000 ovos. Pero iso non nos pode dar unha idea, ou seja, non podemos aceptar que iso significa que vai haber moitos lumbrigantes, porque un só fan cada 2 anos e normalmente é como unha lei da ecoloxía, cantos máis seres vivos creas como unha femia, menos probabilidades de supervivencia teñen. Os humanos botamos un fora e o coidamos como se fora ouro, pero hai outros animais que, aínda que boten 50.000, a mellor só sai un 2%, 5% deles arriba. Que só fan cada 2 anos. Bueno, pois maravilloso coñecer todas estas curiosidades. Son moi bonitos. Agora vai darnos mágoa, comelo, seguro que non estás dicindo, non moito, non? Faz como Homer Simpson, comes chorando. Claro, despois de, bueno, Bernardo portouse moi ben, aquí aguantou estoicamente, aí o deixamos, ca súa única tenaciña. Bueno, grazas, Xiana, como sempre.